Non está xustificado facer este contrato así, nunca estivo, non ten sentido que o fagan así e moitísimo menos agora. Porque se teñen a partida orzamentaria no orzamento que pretenden aprobar, que ían aprobar este venres, por que temos que vir a levantar un reparo de intervención para un alumado que de momento non se poden permitir. Eu agradezo ao Partido Popular que se vaya a abster xa hoxe neste pleno, porque o ano pasado tivemos que vir a 3, entón, pois, por economía procesal, sí que yo agradecemos. Porque aquí nós, polo menos, tratamos de chegar a acordos que sexan bons. Non ve que o seu discurso é totalmente incongruente? Ten as narices de traer aquí modificacións de créditos como estas nas que mestura partidas de gastos que son totalmente imprescindibles con outras que son argalladas súas. Facilitamos a aprobación de acordos que son útiles e bons para a ciudadanía. Ese é o seu xogo político e nós non imos a xogar a él. Queda aprobado todos os puntos que se han traído a pleno, con todos os votos en contra siempre de PSOE y BNG, la abstención del PP y los votos a favor de Democracia Ourensana. Facilitamos a aprobación de acordos que son útiles e bons para a ciudadanía. Mestura partidas de gastos que son totalmente imprescindibles con outras que son argalladas súas. Non ve que o seu discurso é totalmente incongruente? Primeiro, din que vostedes apoiarían calquera cousa por esta cidade, porque agora van a apoiar as luces de Nadal porque o goberno municipal vai a pagar a xente o seu salario, que xa é o colmo. Claro que hai que cumprir a lei, a xente hai que pagarlle o que sella debeda, pero é que ademais hai que pagarlle porque o di unha sentenza xudicial e porque lle corresponde ademais, non é nada graciable, nin piden nada que non lle corresponda. Non sei por que sempre teñen que buscar excusas e avergonzanse de chegar a acordos con Democracia Ourensana, que é un partido político que ademais goberna esta cidade. Entón non sei cal é a vergonza de chegar a un acordo con eles e por que non o din abertamente. Nos non temos ningunha vergoña, eu non teño personalmente ningunha vergoña en recoñecer que negocio cousas con quen este gobernando ou con quen sexa para poder chegar a cousas boas para a cidade. Mestura partidas de gastos que son totalmente imprescindibles con outras que son argalladas súas. A vostede parecerálle algo totalmente irrisorio ou o que queira. A min non me parece, e o Partido Popular non lle parece. E se chegamos a esta situación é evidentemente por a pésima xestión deste alcalde, que eso é unha realidade e xa o sabemos todos e non hai nada que dicir sobre iso. Vergoña, eu non teño ningunha. A vergoña debería ser a de vostedes que non traen ningunha alternativa. E logo despois ven o señor Seara, que tamén coa mesma, outra vez co mesmo mantra. Que se podemos negociar cousas boas, ímolo a seguir facendo. E se chegamos a esta situación é evidentemente por a pésima xestión deste alcalde, que eso é unha realidade e xa o sabemos todos e non hai nada que dicir sobre iso. Eu négome a estar 2 anos, os que quedan ou que sexa, dicindo que non a todo, simple e llanamente porque este hai unha persoa que nos guste máis ou nos guste menos, pois está gobernando. A situación de excepcionalidade que estamos a vivir hoxe non a provocamos nós, por moito que lle queiran chamar como vostedes queiran. Non a provocamos nós. Dunha banda, Gonzalo Pérez Jacome, presidente de Democracia Ourensana, e doutra, Paula Prado del Río, secretaria xeral do Partido Popular de Galicia, acordan que a prioridade dos partidos asinantes é garantir a gobernabilidade do Concello de Ourense e da Deputación Provincial de Ourense, respectando o sentir mayoritario dos ourensás manifestado a través do seu voto o pasado 28 de maio. Que, para logralo, ambos partidos comprométense de cara a esta legislatura 2023-27 a deixar gobernar a forza máis votada tanto no Concello como na Deputación Provincial, votando polo seu propio candidato en cada seus plenos de investidura local e provincial. Porque aquí tiramos a pedra e logo despois recollemos a man. Así de claro, nós no anterior goberno tamén pedíamos que se nos axudara para poder gobernar e nunca tuvemos esa axuda de ningún tipo, pois tamén polo menos aquí ímolo facer, intentar axudar a que as cousas saian ben. Se lles gusta ben e se non lles gusta, pois botenlle azúcar. Tamén se gababa do remanente, eso non fala moi ben da súa xestión, porque canto máis grande o remanente, menor é a execución orzamentaria, por tanto, eu realmente tería moito cuidado a hora de sacar peito. E se ten tanto remanente, home, pague o que debe, porque este é un concello que é pufero.
non lle paga aos bombeiros, non lle paga aos traballadores que fan as horas extras, non lle paga aos proveedores, home, pois xa que presumen de que ten tanto diñeiro, páguenlle. Pero o que non se pode estar é buscando xustificacións peregrinas, porque ao final a quen deixa retratados é a vostedes. Levamos meses recibindo chamadas, todos, recibindo chamadas das asociacións de veciños, de empresarios, de autónomos, que están sen cobrar, pedíndonos que por favor desbloqueáramos esta situación. E a esta situación chegamos, repito, por unha xestión caótica deste goberno. E nos sentamos para poder solucionar as cousas, mentras vostedes siguen de cínicos así, deste xeito. Agradecíamos que fosen vostedes a oposición e que votaran unha man, que somos poucos. Se pode ser. Díxolle a sartén o mango. O sea, que di que nós que lle votemos unha man, para axudar a que este goberno, se non lle entendín mal, que nós que votemos unha man. Dígolle eu a vostede, voten vostedes unha man para que as cousas vayan millor no concello. Porque volvemos a repetir, que fan vostedes? Díganme que fan vostedes. Que fan vostedes? Nada, non fan nada. E se chegamos a esta situación é evidentemente por a pésima xestión deste alcalde. Vamos a ver, señor Seara, deixen de falar doutras institucións. Primeiro, os problemas da provincia se resolven na Diputación e os problemas da cidade se resolven no concello. Eso, punto primeiro. Atopámonos aquí cos compañeiros do Grupo Municipal do Partido Popular de Ourense, a quen lle quero facer un agradecemento expreso por o seu traballo no día de hoxe nun pleno contenso que tuvo lugar no Concello. Vostedes sigan, porque quen realmente son os que queren estar no poder? Son vostedes. O único que lles interesa a vostedes son esas cadeiras das que tanto falan. Adican o seu tempo a desartellar gobernos que funcionan mediante unha moción, negociando unha moción de censura na Diputación de Ourense. Ante isto, o Partido Popular non pode quedarse quieto. O Partido Popular ten que reaccionar dun xeito claro, e así o fixemos hoxe, así o fixemos no Concello de Ourense, en donde facilitamos a aprobación de acordos que son útiles e bons para a ciudadanía, para, en definitiva, moitas cousas da capital. Pero como comprenderán, o que non imos facer é regalarlles as cousas que conseguimos con votos dos cidadáns. Eso non o imos facer, porque non creo que vostedes o fixeran tampouco. Entón, eu négome a estar 2 anos, os que quedan ou que sexa, dicindo que non a todo, simple e llanamente porque hai unha persoa que nos guste máis ou nos guste menos, pois está gobernando. Así de claro. E se chegamos a esta situación é evidentemente por a pésima xestión deste alcalde, que eso é unha realidade, e xa o sabemos todos, e non hai nada que dicir sobre iso. Que se podemos negociar cousas boas, ímolo a seguir facendo. Cínicos, os cínicos son vostedes. Explíquenllo vostedes a todos os cidadáns e a todos os funcionarios. O Partido Popular nunca será un obstáculo nin para Ourense, nin para os cidadáns de Ourense. Nunca, xamais. A Deus poño como testemunha de que non han acabar comigo. Vou sobrevivir a isto e cando todo remate, nunca hai volver pasar fame. Polo menos aquí ímolo facer, intentar axudar a que as cousas saian ben. Se lles gusta ben e se non lles gusta, pois botenlle azúcar.